Ola a todas e todos, sou Lorena Carnero, voluntaria da Biblioteca de Verín de Tai Máis de 14 anos e hoxe pásame por aquí para falarvos, pero sobre todo tamén para convidarvos ás quintas xornadas de novela negra que se celebrarán no Auditorio de Verín os días 27 e 28 de xaneiro. E, como sabedes, as minhas compañeras voluntarias este ano tamén participamos activamente nas xornadas. En concreto, estarán, pois por un lado, tanto Ana como Sofía e Sara presentando as propias xornadas e despois estarán a miña compañeira Inés presentando o escritor Xoán Tallón e tamén poderedes ver a Noé presentando a escritora Sara Vila. Eu presentarei a Miquel Santiago. Son unhas xornadas nas que vai haber un pouco de todo, haberá gatos, haberá bombas, haberá policía judicial, forenses, xuices e, sobre todo, pois haberá escritores. Convídovos, é unha oportunidade única, un acto cultural que ven de moi atrás e que nestas quintas xornadas xa se asenta, así que espero vervos a todos por ali e, sobre todo, que sepades que vai haber sorpresa e o sábado finalizar as xornadas haberá un concerto dado por Miquel Santiago e Pedro Feijó. Espero vos ali.